Os alcaldes do Salnés mantiveron o martes unha reunión co conselleiro de Sanidade para trasladarlle a súa preocupación pola situación sanitaria que atravesan as súas vilas. Dentro das diferentes preocupacións, no Concello do Grove denunciaron que na súa vila levan máis dun mes e medio sen atender citas. Unha situación que o conselleiro de Sanidade se comprometeu a mudar. De 7 médicos de adultos máis un de reforzo para desplazados, 8 hai 2, de tal xeito que levamos mes e medio sin que se dé cita de ningún tipo. Nos dixeron que iso intentaban nos solucionar a partir da semana que ven incorporando MIR 4, é dicir, médicos xa en formación MIR, o último ano de MIR, sempre cando teñen un médico titulado, que parece ser que están negociando cos sindicatos e o noso que pedimos son solucións urxentes. Segundo o alcalde do Grove, o conselleiro e o xerente da área sanitaria recoñeceron que a situación era preocupante nesta área e especialmente no Grove, situación que non se dá noutras áreas. Por iso, José Antonio Cacabelos pide que se realice unha mobilidade funcional. Entonces eu que lle pedía é que, lóxicamente, a mellor hai que buscar a mobilidade funcional entre diferentes áreas sanitarias. Lóxicamente, todo eso con negociación cos propios sindicatos representantes dos facultativos, pero que hai que negociar desde fai tempo, porque se está recoñecendo que na área Pontevedra-Salnés hai un conflito que ao final pagan os doentes, pagan os pacientes e pagamos as vilas, que é o que está pasando no Grove. Eu pídolle negociación e pídolle solucións xa. O alcalde do Grove tamén considera que a contratación de 11 médicos para todo o Salnés en setembro será insuficiente, ademais de lembrar que a maior urxencia é no mes de agosto. Volvín a insistir que a maiores vacantes, e eles mesmos o reconocen, están no Grove, que se teña conta isto, pero iso vai ser setembro-outubro, pero é que o lunes empeza agosto, e vamos a ampliar poboación no Grove. Polo tanto, a solución ten que ser urxente. No caso do PAC, a vila conta con 2 médicos dos 4 que debería ter. José Antonio Cacabelos agarda que a solución de os seus froitos que o PAC non volva a quedar baleiro e que a vila recupere a atención sanitaria. Aínda así, pide á Xunta unha maior planificación para dotar os concellos dunha sanidade digna.